Antía e Tania. Benvidas. Gracias. Bueno, queríamos facervos unhas preguntiñas. Bueno, Antía, me gustaría empezar contigo e preguntarche que tal a túa experiencia en bachiller. En bachiller, a ver, ben, bueno, decidín facelo aquí, decidín facer bachiller máis que nada porque quería facer a carreira. Xa tiña claro que quería facer algo de ciencias. Entón, fun ao Guadalaxe e a experiencia foi boa. Me alegro. Foiche complicado? Non foi máis complicado logo a universidade. De feito, non sei como é agora, pero xa desde primeiro xa conta a media para a nota de corte para despois, que eso non o sabía eu, que pensaba que isto era segundo, en primeiro relajeime, pero daquela contaban as dúas cousas. Entón, bueno, si informade vos e agora é así. No, ahora Agora creo que... Sí, as dúas contan, eu creo. Porque piñas as pilas desde primeiro. Xa. Ti, Tania, ti que fixeche, bachiller ou un ciclo? Eu fixen bachillerato e despois ciclo superior. Como te decantaches por acceder ao ciclo superior? Porque non estaba segura de estudar ninguna carreira e un ciclo me parecía algo máis corto e con inserción laboral máis pronta. Era o que eu pensaba e así foi. Gustouche a tua experiencia? Sí, moito. Recomendo moito. Moitas gracias. Antía, contanos, na universidade o primeiro día, ou bueno, máis ben o primeiro ano, ibas un pouco asustada ou como a tomaches? A ver, sí, porque non coñecía a ninguén que fora a Lugo. O sea, aquí todo o mundo vai a Santiago ou a Coruña e o máis, bueno, onde máis oferta de carreiras hai. E no campus de Lugo hai menos carreiras que nos outros sitios. Bueno, fun a Lugo porque só había veterinaria ali e non coñecía a ninguén que fora nin a outra carreira nin a veterinaria. Entón, bueno, o primeiro día sí que foi así como, pues non coñecías a nadie. E despois sempre vas facendo, bueno, amistades e son amistades que quedan hasta, bueno, as miñas amigas de primeiro siguen agora sendo as miñas amigas. E logo, pouco a pouco, foi chegando máis xente. Logo chegou Pablo, tamén a Lugo, a outra carreira, pero sí. É un compañeiro que coincidín con ele en bachillerato, tamén quería facer veterinaria, pero non entrou o primeiro ano, non lle deu a nota, entrou o ano seguinte. Entón, bueno, xa tiña tamén aí algún apoio. Pero, bueno, ao principio, a ver, o primeiro ano viña todos os fines de semana a casa, todos, desde Lugo, que é unha paliza. Despois xa te vas acostumbrando e vas facendo a túa vida ali, que logo xa tens máis vida ali que aquí. De feito, ahora boto un montón de menos. Normal, aí estás independiente e todo iso e non é o mesmo estar cos teus pais nas casa. Nada, non ten nada que ver. Ti, Tania, que dificultades atopaches? Bueno, de transporte seguramente atopache algunha, pero non tanto como Antía porque o ir tan lexos, non? Non, a ver, eu atopei dificultades, pero como teña o meu propio coche, podía desplazarme, pois non era tan complicado. Pero sí que se non tivese coche era imposible, porque ou me tiñan que levar ou tiñan que desplazarme a Vigo para poder ir, porque autobús é menos de onde vivo eu. O sea, non hai nada. Bueno, Antía, aínda que, bueno, todo que sexa estudiar un pouco cansino ou, non sei, difícil ou tes que esforzarte, hubo algo na universidade que te gustou? Que me gustou? Sí. A ver, que se estás facendo o que te gusta, é moi distinto estudiar aquí que estudiar logo na universidade. Xa, bueno. Sí que hai algunhas asignaturas que siguen sendo o coñazo, que en todos os anos tes algunha. Pero cando estudias o que te gusta estás como máis motivado. Entón, bueno, a forma de estudiar tamén é diferente. O primeiro ano levas o batacazo e así vai o primer trimestre, pero bueno, despois vas acostumbrando. Hai solo exames 2 veces ao ano. Hai os exames de Navidad e os exames de verán. E, bueno, hai como 2 cuatrimestres, chamas. Aquí non se chaman trimestres, hai 2 cuatrimestres e logo aprendes a organizarte, sabendo que, bueno, que os primeiros meses dos cuatrimestres non faz nada, pero despois dices, bueno, teño que empezar a poñerme porque senón é imposible estudiar unha asignatura de un cuatrimestre en
4 días, como facías aquí. Xa. Imposible. Ti, Tania, cales foron as túas maiores satisfaccións de haber estudiado o ciclo? Pois me gustaba moito, o sea, a min todo relacionado con turismo me gusta, de feito sigo estou estudiando a distancia, pero poder entrar no mercado laboral, o sea, as prácticas para min foron unha experiencia increíble, tanto na empresa na que estiven, como o traballo que me gustou un montón, quizás eso, o traballo. Tes algunha perspectiva para o teu futuro? Bueno, traballo, estás traballando aí, Sí. non? Tes algunha perspectiva para o teu futuro? Pois seguir estudando e gustaríame dedicarme a xestión de eventos, entonces pois eu sigo estudiando para poder dedicarme a isto. E ti, Antía, tamén tes algunha perspectiva para o teu futuro? Pois, a ver, eu teño unha idea que ahora mismo non é o que estou facendo, pero, bueno, nunca sabes. Por algo se empeza. Por algo se empeza, sí. Ao acabar estuve traballando no hospital de Alí e a miña idea era dedicarme a grandes animais, pero, bueno, está moi difícil dedicarte a unha, porque non hai tantos animais. O sea, hai máis cans e gatos ahora mismo que animais de producción, cabalos. Entón, entre eso e que as clínicas ofrecen contratos e traballar en equipo. E en grandes, en vacas sí, porque hai equipos de traballo, pero en cabalos creo que eu quería traballar en cabalos. A única opción que tiña era poñerme de autónoma. Entón, no futuro, igual dentro de uns anos sí que me animo a poñerme de autónoma, pero bueno, tendo a estabilidade que teño ahora na clínica e que estou moi contenta, pois non sei, vou deixar pasar a ver que pasa. Igual podo facer as dúas cousas, sabes? Xa. Bueno, teño un horario que é moi bo, que traballo de 1 da tarde a 8:30. Entón, bueno, as mañás teño as libres. Entre comillas, porque é o tempo que teño tamén para facer outras cousas, non? A compra, eu que sei, cousas que tens que facer, porque de salir non podo. Pero igual, dentro de uns anos, cando leve xa máis, cando teña máis práctica e tal, igual sí que podo dedicar unha parte do tempo os grandes. Ou igual xa que non sei. Igual xa me quedo aquí para sempre. Onde vivimos é moi común ter cabalos e ter vacas e non hai moita demanda diso, de veterinaria nese aspecto. Eu creo que non, porque o que hai xa está repartido. O sea, aínda que parece que hai poucos veterinarios de grandes, en Galicia hai bastantes. Entón, introducirte, bueno, a ver, tes que, si queres empezar de cero aquí a traballar, tes que vir preparado e formado máis que a xente que xa está. Porque senón, a xente que está, o seu veterinario toda a vida, e cambiar custa. Sí. Cambiar custa. Entón, bueno, tens que ofrecer cousas que a xente que está ahora non pode. E para eso tens que, bueno, seguir formándote, ir fora. O máis importante é ir fora, porque aquí en España a verdade as cousas non están moi allá. Entón, moitos dos meus amigos que estudiaron comigo e traballaron comigo no hospital están fora. Entón, bueno, con eso xa vos digo todo. Bueno, por último, as dúas tendes algunha lembranza do instituto? Home, algunha terán. Bueno, As pero... máis. Fai un ratiño estaba comentando con Pablo, que non estuvo aquí, que aquí o carnaval se vivía moito, sempre celebrábamos o agosto, e era algo que era algo que estaba moi ben. Bueno, pois... moitas grazas por todo. Sorte. Xa nos miraremos por aí. Gracias. Bos días, somos Lucía e María, estamos aquí para facer unha entrevista a dous alumnos. Pablo e Abel, bos días. Bos días. Bos días. Bueno, pois gustaríanos facervos unha serie de preguntas, bueno, con iso pois que a xente poda recoller información ou saber cousas que non se saben se non nos las decides. Bueno, para empezar, bos días, Abel. Bos días. Quería preguntarche que tal levaches o segundo de bachillerato, xa que din que primeiro se leva, bueno, bastante ben, pero o segundo levase o batacazo. Eu, na miña experiencia personal, leveino bastante ben, pero tamén porque me sentín motivado por bastantes profesores que hai no Instituto de Abaixo que sí que tiraron de min. Pero, bueno, en xeral, a xente sí que en segundo o que diste leva o batacazo. Tamén por falta de previsión, porque moitos pensan que a eso dura toda a vida.
hai certos cambios, vos que estades en cuarto tamén agora afrontades un pouco ese momento de optar por unha cousa ou por outra, por ciencias, por letras ou por arte, por exemplo. Segundo de bacharelato, quizáis pola idade que temos, por todo iso, tamén se fai un momento complexo. Pero bueno, no meu caso, xa te digo, bastante ben. Ti, Pablo, tamén estudiaste bacharelato, non? Sí, eu neste caso estive os 6 anos de 4 da ESO e 2 de bacharelato na Guadalaxe. E sí que no meu caso, pois, atopei algunha dificultade para superar o segundo bacharelato, porque entrei un pouco por seguir a corrente en bacharel e non tiña moi claro que camiño seguir, se logo acceder á universidade, se logo ciclo, non había unha oferta que se adaptase ás miñas necesidades, entón pois sí que tiña dúbidas e cando tes dúbidas custa un pouco topar a motivación para finalizar, pero bueno, despois todo foi un pouco sobre rodas cara ao final da etapa de bacharelato e accedí á universidade e todo despois foi guiado. Unha dúbida moi grande que teño eu é que agora nós, por exemplo, xa temos que decantarnos máis ou menos pola carreira que queremos estudiar. Bueno, Lucía o ten bastante claro, pero eu no meu caso non sei por onde decantarme. Vos como fixestes para... Eu, por exemplo, no meu caso particular non o tiña nada claro. Estaba dubidando entre ir pola rama de económicas ou socioloxía, gustábame psicoloxía tamén, incluso ciencias políticas, non o tiven claro ata o último segundo tamén, porque tes que ter en conta que para acceder á universidade tes unha serie de notas de corte que tes que superar e moitas veces ese tamén un criterio para escoller ou non. Eu no meu caso, pois, por sorte, tive unha boa media en bacharelato e en selectivo, escollín o máis difícil, porque para facer o fácil temos tempo, pero... Sí. Entón, escollín o máis difícil e despois, empecé a facer 2 carreiras en Coruña. Visto que era inviable o segundo ano, pois decidín adaptarme e facer unha só. É o momento agora para aspirar ao máximo, porque para aspirar ao mínimo despois xa temos tempo para adaptarnos, pero xa vos digo. Que carreiras mesturaches? Eu fixen AD e Dereito en Coruña, simultáneas. Sí. E ti? Eu no meu caso, fronte á dispersión que tiña en segundo bacharelato, pois decidín facer o que me gustaba. Atraíame o latín, atraíame a historia do arte, entón pois un pouco fun seleccionando as optativas que me chamaban a nivel académico. Como non tiña claro o que iba a facer despois, que logo resultou coincidir, pero non podía ter sido así. Foi un pouco... se cadra un pouco por falta de orientación, non saber buscar, entón, iso. Logo coincidiu que todo foi para adiante, logo no selectivo, pois, esas asignaturas favorecéronme, de feito, en Historia do Arte, pois, tiven unha boa nota, en Historia tamén, facendo comentario de texto, e despois, valorando un pouco, pois, decidín entrar en Magisterio, porque era unha carreira que te permite ter un pouco de inquedanzas e desenvolver esas inquedanzas a nivel social coa rapazada que vas a influir e un pouco desenvolverte por ese camiño. Fixe magisterio no plan de estudos da USC, que daquelas pois permitíache estar no segundo ano de carreira nun cole de prácticas, un mes e unha semana. E aí, pois, daste conta se che gusta o que vas facer ou se, en cambio, te equivocaches. No meu caso, pois, sentime moi cómodo, estive no cole de donas, volvín un pouco tamén a un espazo de confort, un espazo coñecido e ali, pois, sí que o pasei ben e aprendín un pouco a tratar coa rapazada, a estar nun clima de profesorado xa profesional e sí que foi moi formativo. E a partir do segundo, pois sí que máis relaxado, continuei a miña formación en Magisterio. Poderíades darnos algún consello para a universidade? O sea, as persoas que estén pensando en estudiar algunha carreira, pois algún consello en plan, non sei. A min toca. Bueno, pois
Fronte ao panorama actual de saídas laborais, hai que facer o que aún lle apaixoe, porque xa rematamos a educación obrigatoria, que para algunhas pois é máis dificultoso, para outras pois ten máis facilidades, pero realmente é obrigatoria, estamos aí para pasar esas etapas. Unha vez finalizado iso, temos que buscar unha saída que nos guste, porque vai ser o noso futuro profesional, e para non ser persoas frustradas, pois hai que un pouco ubicarse en algo que nos apaixoe e nos encha. Entón, pois, o meu consello é ese, que máis alá do que vos podan dicir polo laboral, tiredes por onde realmente vos gusta. Como xa vos dixeron as compañeras anteriores, isto non unha formación de 4 anos, sino que vai ser unha formación continua, entón é algo que para continuar sí que vos ten que gustar e que atraer, entón, iso. Vos sentichedes apoiados tanto cos amigos como pola familia cando decidichedes ir á universidade ou presentarvos ao selectivo ou así? Sí, eu pola miña banda, sí. Tampouco tiñas condicións socioeconómicas como para poder estar independente, só fora da casa. Sentime apoiado porque, bueno, daba esa posibilidade, algo que se dé moito, que os nosos pais non tiñan as oportunidades que temos nós hoxe en día, había que aproveitala. Un consello que vos dou para os que vaiades a afrontar unha carreira é que, como o propio nome indica, a carreira non é unha carreira de 100 metros lisos, é unha maratón. Moita xente, ao final, cae nese proceso por inquedanza, por impaciencia ou por falta de apoio. Tens que estar tranquilos, porque non é algo que se cumple dunha forma inmediata. Como aquí na ESO, por exemplo, podedes ter un mal ano ou un mal trimestre de suspender unhas cantas, na universidade tamén pode pasar, e hai asignaturas que son dificultosas, que ao final como que te botan un pouco para atrás, pero tedes que ter a conciencia tranquila no sentido de que ano por ano, se non se pode, non pasa nada. Botas un pouco máis e a quitas. Pero sobre todo ter paciencia, non ter a inquedanza esa de acabar xa, porque o mundo de agora corre moito e parece que todo é acabar xa e gañar cartos. Moitas veces hai situacións secundarias que influen e que hai que comprender. É unha demanda que se fai moito a universidade, que, por exemplo, os profesores, titores, encargados de dirección, de reitorado, están un pouco illados do que é o estudantado e dos seus problemas, están pouco en contacto. Eu obtiven bastante apoio por parte da miña familia e por parte dos meus compañeiros, porque tamén, bueno, somos moitos os que optamos pola universidade e, bueno, mal de moitos, consuelo de tontos. Retomando o que dixo antes Pablo, ti, o consello que dase que nos orientemos por o que de verdade temos vocación, non? Pero unha dúbida que eu teño é que cando ti chegas ao selectivo, ou antes incluso, ti podes ter varias opcións que che gustan e parece que o que queren agora é orientarnos a que te metas nun, por exemplo, a min gostame moito dereito ou senón magisterio. Pero das dúas, se eu collo unha carreira, despois sí, bueno, unha entrada, sí. Despois no selectivo debería presentarme asignaturas con outra. Como faríades iso? Boa pregunta. Porque hai asignaturas... Sí que agora o sistema pois un pouco intenta focalizarte nunha saída, non? E cando tes unha diversidade de saídas, pois é difícil decantarse. Realmente tes que un pouco elixir nese caso. O sistema non nos permite ter un abanico máis amplo, entón pois para o selectivo hai que tomar unha decisión, aínda que se cadra pois non estamos capacitados ou nin sequera queremos facelo, pero sí que hai que tomala. E para ese caso eu decantaríame por outra vez por un pouco no que te vexas ti. Tamén che digo o que falaba Abel, por exemplo, sí que durante a educación obrigatoria pois temos un pouco esa necesidade, ese condicionamento de ir pois curso por ano e non sofrir atrancos durante todo o percorrido, pero sí que na universidade é diferente. Xa vos comentaba antes, non? É algo que non é educación obrigatoria, que tedes que facer porque vos gusta, porque vos enche, e non hai que ter medo a equivocarse. Quero dicir, podes entrar nunha carreira,
Podes botar 1, 2 anos, ver que non é o teu, sabedes que no meu caso, por exemplo, sí que agardei o segundo ano para ver se era o que eu realmente buscaba. E teño pois compañeiros que, por exemplo, o meu compañeiro de carreira, que comparto unha gran amizade con el, viu de filosofía, estivo 2 anos en filosofía, viu que iso non era realmente o seu, que non se acaba de topar, deixou a carreira, comezou o magisterio e ahora é un excelente profesor. Quero dicir, o tempo corre, pero hai que facer que corra ao noso favor. Bueno, traballo, todavía remataste xa a carreira os dous? No. Eu son graduado, pero estou pendiente de presentar todavía o TFA. Traballo. E ti? Eu acabei hai 2 cursos, este é o segundo ano que preparo oposicións, e despois, cando acabamos a exposición, hai un ratiño, pois falábamos, a ver máis eu, que había que reivindicar un pouco, facer contradiscurso coa xeración, sí. Vimos de que nos digan moitos adultos que hai unha xeración niní, que nin estuda nin traballa, aquí pois hai unha ampla xuventude que somos que estudamos e que traballamos, e eso se cadra, por desgraza, non é o idóneo para centrarte na carreira estudantil, pero é o que nos estamos metidos, entón pois agora sí que nos atopamos estudando e traballando. tendes pensado facer Posgrau. sí, o máster, perdón, ai que dime en blanco. Eu no meu caso particular sí que o penso facer, tampouco de forma inmediata cando remate, pero máis que nada polo sistema legal, tal como está imposto, se estudas Dereito, para ser abogado tes que quitar obligatoriamente o máster, entón, polo tanto, que ao final é o que tende a universidade a mercantilizar, porque obriganche a facer 4 anos obrigatorios e despois 2 anos complementarios de pago. Eu sí que vou a facer, pero a miña idea é opositar. Está ben. Eu pola modalidade da carreira non é que sexa necesario facer o máster, sí que puntúa a nivel de oposicións, e un pouco por impedimentos económicos, que sí que o 3+2 que queren impoñer agora, que a nivel europeo está imposto, pois sí que se obriga a pagar 2 anos de máster. Eu de momento non teño a necesidade, pero sí que sería unha alternativa de formación pois que te capacita, se estuvera en boas condicións, sí que te capacita pois a ter un pouquiño máis de especificación no teu traballo, ter outra visión do mesmo, e sí que é interesante. Que pasa? Que cando rematas o grau, 4 anos de grau, neste caso non son 3 como queren facer, son 4 anos que máis ou menos, pois se tes beca, pois os podes levar, se non tes son custosos, son matrículas de alrededor de 600 a 900, dependendo, incluso máis, e o máster, pois se non o dobre, moitas veces o triple do que unha matrícula de grau. Entón, nós sí que estamos firmemente en contra do 3+2 por ese gran motivo económico, non tanto polo formativo, que pode estar a debate, pero sí que no económico é terrible para o estudantado obreiro. Xa, porque a lo mellor alguén quere facelo, pero non ten recursos económicos. Sí, e relacionado con iso, tamén os másteres hoxe en día están pregando moito como instrumento de selección socioeconómica, porque hai determinados másters que che exixen un desembolso importante, que che garantizan prácticamente emprego ao rematar, mentres que outros son o básico. Aí se establece un pouco un criterio, pois, para o que pode, si lle damos traballo fixo, previo pago de 30.000, 50.000 euros en Deusto, onde faga falta, e a outros, pois, van a pública. Sí, un pouco desprestixiar os graus académicos, non? Fas unha carreira universitaria, tes unha carreira e... Que pasa? Que pasa ao final? Pois... ou ben pasas polo aro e pagas, ou estás un pouco... E tristemente estamos volvendo aos tempos de antes, eu penso, e agora é nos, no noso futuro, ou tes se podes permitir, ou senón... Difícil. Pero bueno, eu creo que con esforzo, ainda que sexa difícil, podes lograr o que sexa, porque eu penso
desde o meu punto de vista, que si unha persoa non ten moitos recursos económicos pero se esforza a poder conseguir becas, se pode. Non é tan fácil, Lucía. E ilusión e apoio tamén, o que Sí, falábamos antes. tamén. Bueno, e por último, lembranzas do instituto que vos levedes, boas? Eu deste instituto levo moitas lembranzas. Para empezar, creo que fun o primeiro alumno de todo Terra del Turonio que se perdeu en Roma, na excursión. Aparte diso, teño moi boas experiencias no sentido académico, moi bons docentes, dende Santi, Bego, Rosa, Susana. Tedes un persoal que é magnífico. Vos daredes conta, despois, anos despois, o velo pois un pouco en retrospectiva, cara atrás, comparando co que vayades tendo por diante, que aquí tedes unha calidade humana que é diferencial con outros centros. Sabedes, nos chegamos aquí e somos recibidos como non sei, da familia. Pois non sei ti, Pablo. A ver, ti non estiveche neste colexio, neste instituto, pero no outro supoño que terás tamén lembranzas. Sí, eu estive en Auga da Laxe, comecei ali, aínda a pesar de que non era o meu centro o que me pertencía. Comecei ali un pouco polas amizades que tiña, do deporte, e bueno, estiven ali os 4 anos, despois xunteime no bacharelato con xente do Terras de Turonio. Foi bonito ver como a xente que baixa o bacharelato ten unha conexión moi forte que se desenvolve aquí, supoño que pois do froito da convivencia e do bo rollito que desenvolvedes, tanto nas experiencias comuns, como son as excursións, como no trato co profesorado e nas aulas. Entón, pois, sí que era diferencial. O alumnado que levábamos ali 4 anos, co que viña nos 2 últimos, e esa mestura era moi enriquecedora, porque xa vos digo, erades unha piña. E supoño que agora seguirá na mesma tónica. Que ao final Sí, sempre ahora sí. volvemos ao mesmo, que somos da mesma familia, porque esas conversas entre versas de compañeros... Sí, igual, Ou ir á valla, ai, hoxe no recreo encontrámonos na valla, Pois sí, que xa que non ao final é podemos... como se fóramos o mesmo instituto. Sí, Sí. sí. Bueno, pois moitísimas gracias por todo. Sorte tamén no vosso futuro laboral. Gracias, E ata a vos, logo. gracias. Moitas gracias.